Buenas tardes otra vez. Gracias por asistir a todas e todos nesta última charla, parladoiro, faladoiro de Santa Clara. Antes de presentar aquí as poñentes, eu quero agradecer a fidelidade que tivemos durante todas estas charlas de todas os que estivestedes aquí aguantando as diferentes charlas estoicamente polo frío que estamos pasando, non polos contidos das charlas, sino polo frío que pasamos aquí dentro neste maravilloso sitio, pero frío sitio. Agradecervos de todo corazón a vosa presencia aquí. Sobre todo, o poder haber repartido durante todas estas tardes un poquinho, comentar un poquinho o que foi o que é o proxecto de Santa Clara. Isto non é o final, senón que digamos que é un punto de seguido. Como canta Queen, The Show Must Go On. Seguramente teñamos moitísimas máis novidades en breve. Aí están os jefes sorrindo, eso quere dicir que como dixo Chanel en Eurovisión, se vienen cositas. Dito isto, vou vos deixar aquí con dúas pedazo científicas que nos van a falar sobre as plantas de Santa Clara. Carmen Salinero, a directora da Estación Fitopatolóxica Areiro, que demostra que dentro dunha gran administración como é a Diputación de Pontevedra, a colaboración entre servicios é máis que posible. María Martín, investigadora da Universidade de Cantabria, que en breve deixará de ser investigadora da Universidade de Cantabria para ser investigadora titular do Consejo Superior de Investigacións Científicas, co cual parabéns. Calo, deixo vos con estas dúas pedazos de científicas. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Bueno, empezo eu que vou falar sobre o presente, porque María vai falar sobre o futuro, que realmente eu penso que a xente que está aquí máis quere escoitar o dela que o meu. Pero bueno, vamos a falar. Entón, bueno, isto que conocemos moitos de este, a parte de atrás, de Convento de Santa Clara, é que sempre nos preguntábamos moitas veces que había dentro, non? É a típica pregunta. Bueno, empeza a ver algunhas fotos aéreas que xa intuíamos, había xente que conoció o interior. Bueno, esta foto ten tempo, aí está o que era o hogar, a baixada, as casiñas pequenas que baixaban aí por, bueno, o que é o solar onde está ahora el Freud, e aquí onde está ahora, bueno, pues Maxisterio, ¿no? Pero bueno, sí que vemos Santa Clara completo, con seu muro, e vemos, pues, xa vemos a viña, e vemos o bosque, non apreciamos a horta, pero sí os pozos, e bueno, xa nos sirve un pouquiño de idea do que había dentro. Entón, bueno, nos facemos este tipo de estudios na Diputación porque o que queremos é poñer en valor o patrimonio vexetal. Eu sempre digo unha cousa que é moi burra, é moi bruta, é que usar as pedras e a arquitectura se pode volver a facer. E sempre digo o mismo, lo vamos a ver claramente en París, en Notre Dame. Pero un árbore, cando se corta, ou un árbore, cando se quita, habrá outro árbol, pero non vai ser nunca igual, porque o clima, as persoas, a xente, todo vai facer que influya en él. Entón, é moi importante coñecer o patrimonio vexetal. E iso é o que un poquinho facemos desde a Diputación, desde o Servicio da Estación Fitopatolóxica onde estou. Bueno, agora podemos partir dunha foto aérea. De alguna maneira, nos coloca os árboles, as plantas que hai. Despois, sempre temos que pasar ao papel. E que sí que é certo é que todas as, bueno, sempre que estamos estudiando xardins, conventos, mosteiros, de la zona, por lo menos, galega, que é onde nos traballamos, se observa sempre máis ou menos a mesma estructura. E aquí a temos igual. O claustro, bueno, en un pazo sería o xardín, a parte máis cerca, onde se sale máis fácil, máis doado. Aí é a parte do xardín, o teñen todos os pazos, como ten o Castillo de Sotomayor, tamén se fixo, ali está igual. Despois temos a horta, o que está máis próximo, neste caso, ten máis acceso ás cuadras, ten acceso á cociña, e aí estaría a horta. Aí suele estar el agua, suele estar os terreos moi abonados. E, por suposto, temos o pomar, o mesmo, en Sotomayor temos o pomar tamén, ali existe, en todos os pazos va haber o mismo, un pouco máis separado. En este caso, xa fora dos muros, xa está colocado o noreste, e temos un muro, non funciona o couso, pero por aí temos un muro que xa nos separa, o sea, o pomar xa estaba fora, xa había que sair fora. E o bosque tamén. Bueno, a estrutura que é? É unha estrutura de autoconsumo,
donde se va a producir absolutamente todo. Vamos a ter, por suposto, a comida dos días, pero tamén a froita para moito tempo, outra que se podrá conservar, e, por suposto, o bosque, que nos vai falta para quencer, para facer a cociña e para todo o demás. Realmente é unha estrutura de autoconsumo. Que pasa? Que realmente non é moito para as monxas que vivían aquí. Estamos con 12.000 metros, unha hectárea e algo. Está claro, e María despois va yo creo que va a corroborar que efectivamente tiña que entrar moito material da fora, pois dos feligreses, das familias, porque con isto evidentemente non podían solamente vivir, ou se vivían, vivían mal, que creo que tamén hai un estudio por aí de alguna que non estaba moi ben de salud. Bueno, entón, unha vez que temos estudiado o que é a estrutura normal, que xa digo, se repite en casi todas este tipo, digamos, de me dá igual, pazos ou casas de solariegas que teñen un muro de cierre, entón empezamos por as primeiras partes polo claustro. Bueno, arriba tendes unha foto que le estaba comentando antes a Manuel, que en esta foto que todo mundo conoce, aí arriba hai un señor subido no tellado, debía estar poñendo tellas, é moi curioso, porque, oxe, non? E vemos que, bueno, non é normal. O sea, un claustro, lógicamente, teña que ser un sitio de meditación, un sitio de paseo, un sitio de descanso. E, bueno, temos primeiro un viñedo, temos tamén unha horta, se ve que aí había horta, había, sobre todo, plantas de inverno, pois posiblemente brasicas, berzas, non? Porque o que estaba máis protegido, e onde se facía, hai que recordar que por aí se sale a la cocina, o sea, é moi fácil chegar ali. Bueno, era unha estrutura que realmente... Eu, personalmente, non sei en que hai historiadores traballando aquí moi ben, arqueólogos que sei que van a decir lo que sea e será lo que sirve, porque lo mío non é. Pero o que está claro é que é caótico. É caótico porque nin os pasillos dos de paseo son regulares, que todos estos tipos de claustros suelen ser moi xeométricos, moi paralelos. Aí está o cruceiro que non está no medio, nin siquiera no medio de outro eje. Despois temos o típico pilón, o típico, bueno, chafariz, pilón, fonte, tampouco está no centro. Todo é un pouquinho complicado. Que é o que temos? Bueno, agora o que temos é o viñedo, plantas de adorno, que sin dúda pues, era o que cogían para aquí, porque necesitaban rosas, hortensias, e despois, bueno, unha cousa extraña que é o kiwi. Vamos a falar despois do kiwi. Este é un pouquinho o que temos. Entón, que nos llama a atención? Un pouco o que decimos, totalmente irregular. Moitas veces, eu conozco o claustro de Santa Clara de Santiago, porque tiene unhas camelias e fui allí, e efectivamente están, non moitas veces, están as cuatro camelias e ao redor están as plantas de adorno. Isto non. Isto é o que se dice espichar. Eu penso que aquí a xente le regalaba e espichaban, pero sin ningún criterio, xa non poñían as rosas, as hortensias, que se eles iban a cortar flores... era máis doado despois de cortar. Non, aquí está espichado. Entón, temos zonas, se veis, que están todo moi xunto, esas plantas están enfermas, están mal, porque non teñen sombra, non poden medrar ben. Despois temos o cordón das viñas. É moi curioso porque, se veis, ali encontrastes o que se supone que vai ser o chan, non? De eso. E se veis, a primeira parte está como medio metro por encima. Mi opinión es que ahí se subió medio metro, se pusieron as viñas, pois a mellor ao final do siglo XIX, principios do XX, se pusieron viñas e despois na outra mitad do chafariz para arriba se añadió como un metro. Está máis alto, hai máis terra e despois se pusieron os kiwis. Realmente eso es lo que eu penso. Pero bueno, é curioso porque temos as viñas, temos plantas de adorno, temos algún frutal, algún ciruelo, é un mezclado e temos eso que é un... bueno, pois un semillero. Eu penso que precisamente eso está aí porque aí sementaban as berzas que despois ponían al lado, ¿no? Básicamente, porque realmente é como unha especie de semillero onde pondrían as sementes e despois na primavera pois, iban, ou cualquier outra planta que fueran a hacer, ¿no? Bueno, e isto é un pouco lo que encontramos realmente en el espacio. Realmente é un espacio moi pequeno. E temos 97 plantas, sin contarlas las herbáceas y anuales. O sea, leñosas hay 97 plantas. O sea, hay zonas donde están realmente pegadas. O sea, no tiene ningún sentido. ¿Qué es lo que más hay? Primero viña, 50 plantas de viña. Y de esas 50, esas que están en rojo, son plantas que vamos a ver después cómo las clasificamos, que son un poco más gruesas. Posiblemente sean las originales. Y es curioso porque básicamente están en la salida de la cocina.
Pues a lo mejor había una zona de sombra que al salir de la cocina en verano les daba más frescor, ¿no? Porque precisamente están ahí justo las que más grandes que hay. Yo todo esto que digo es teoría mía, que vendrán los historiadores a decirme que me lo inventé, evidentemente, pero es lo que pienso. Bueno, entonces tenemos primero a viña, que tenemos 50 plantas, las cuales, ya digo, 5 son considerables e importantes. Y después tenemos, curiosamente, el kiwi, una masa de kiwi. Bueno, yo fui a tesis con kiwi, más o menos conozco el cultivo, puedo decirlo, y pienso que será de 1990, 95, o sea, tendrá unos 30 años, 30, 35 años. E incluso mejor, las plantas son de areiro. No me extrañaría absolutamente nada por la edad que tienen, ¿no? Realmente, yo pienso que van destinadas a eliminarse, porque ahí no tiene ningún sentido tener ese kiwi, ¿no? Pero bueno, ahí está la plantación de kiwi. Y después de las plantas de adorno, las que utilizaban posiblemente para aquí, para escapela, pues lo que más hay son hortensias y sobre todo roseiras, totalmente normal, ¿no? Que es lo que haya. Y después un montón de cosas, una, que ninguna de ellas tiene un especial valor. Bueno, la siguiente parte es la horta. Pero también aquí volvemos a tener el mismo problema. Sí, aquí tenemos una zona donde efectivamente el viñedo está en línea, porque evidentemente es emparrado y está en línea. Pero después, el tema de frutales, lo mismo. Distintos años, allí fueron poniendo, uno puso ahí desde abeleiras hasta cítricos, manzanos, prunus, o sea, de todo. No están en filas, no están por zonas, está todo mezclado. Bueno, después vamos a ver al final que el estado sanitario también es bastante malo. O sea, no sé si habría mucho que se pueda conservar ahí. Y después, pues cosas curiosas, pues una vez más, claro, rosas. Pero bueno, la rosa es la flor que se pone a la Virgen, ¿no? Entonces, supongo que va unido aquí. Bueno, pues esta es la zona de horta. Curiosamente, evidentemente, una vez más, vemos los cordones de viña. Había otro cordón, si os recordáis a primera foto, había un cordón no medio que no está. Pero bueno, pensad que aquí tenían que salir las patacas, no sé si o maíz, porque había galiñas. A mí hace oxe por la mañana me dice un señor que recordaba perfectamente a las ovejas y a las galiñas aquí. O sea, que tenía que haber en algún momento algo de maíz, algo de grano para darle a las galiñas. Y posiblemente pues fueran esa zona de ahí, que es estas esplanadas que ainda se ven, donde encontraron pues algún resto de canal de riego como es normal. Entonces esas zonas eran lo que era de verdad de horta, sobre todo horta de verano. El resto, pues básicamente, los cordones de viña. Esa es la viña más antigua que encontramos. Es la 78, que está justo al lado de uno de los lavaderos. Es una planta importante. O estudio das viñas o están a facer no Consejo Superior de Investigaciones Científicas, porque, como bien decía antes Rafa, nos trabajamos en estos temas, pero yo pienso que hay un equipo que se dedica precisamente a identificación varietal aquí. Entonces, me parecía mucho más doado que ellos, que son los que digamos que se dedican especialmente a este tema, pues fixeran a especializar lo que es el estudio. Ainda no dieron los resultados, yo pienso que dentro de pouquinho ya está. O que me comentaron de esa en concreto, que es esta cepa que está ahí, que parece ser que es un vitis vinífera pues de los digamos, anteriores a la llegada de los híbridos y anteriores a la filosera, pudiera ser. O sea, que realmente es un P importante. Está en muy mal estado, pero muy mal estado porque a hedra o cubre completamente. Entonces, habría que mejor, incluso a mejor se podría trasplantar en un momento dado de necesidad de conservarlo como pie más importante de aquí. Ese es el 78. Hay otros importantes, el 105, el 88, el 90, el 21. Todos esos son pies también que son importantes. Y después, bueno, o que no puede faltar nunha viña, pues el salis, la vimbieira, que creo que también nos va a falar de ella, porque realmente si había viña, había catala, ¿no? Decimos que son autosuficientes, luego todo lo que pueda hacer falta estaba. De feito, hay otra cosa que muy curiosa, que a plantación de bambú. Ahí solamente el 27 de la esquina empieza el bambú, pero continúa después. Pues a mellor lo pusieron para tener tutores para la huerta, ya que estamos pensando, pues a mellor. Bueno, este es el catálogo botánico y vemos que una vez más, aunque más aún viña, 113 plantas de viña, hay 5 rosales, que es una cosa, están allí, puestos cerca de la casa esta nueva que hicieron ahí, que es una cosa rara porque pondría una trepadora que tapara, ¿no? Pero les pusieron allí, me imagino que ahí cortaban fácil las rosas. Y después, ¿o qué hay? En una zona importante aquí de cítricos y aquí una zona importante de pues, manzanas, pereiras, bueno, un poquillo así. Pero bueno, si miráis que en general, desde luego, líneas rectas no tiñan, O sea, una cosa caótica totalmente.
Bueno, isto é o que fixemos coa viña. A viña o que fixemos foi enumerar unha planta por planta. E como non íbamos a ver as variedades, porque levaba tempo e non era, dábamos por feito que moita non interesaba, o que fixemos foron tres grandes grupos. As menores de 5 centímetros, que realmente son cepas que levan postas pois, 10, 12, 15 anos. As que tenen entre 5 e 10 centímetros de diámetro e as que tienen máis de 10 centímetros de diámetro. Hicimos esas tres grandes grupos para poder clasificarlas. Se enumeraron todas. Hai 162, había 163, murió unha, 162. E aí veis que en la horta hai 114, no claustro 48. E despois aquí vemos un pouco a distribución. E aquí as que sobresalen son as que, digamos, son importantes, que son as que hai que considerar si se trasplantan, si se cuidan ou que é o que se pode hacer, si interesa ou non mantenerlas. Bueno, a seguinte parte é o pomar. Ya dixemos que en todos os xardíns deste estilo, en todos os predios deste estilo, hai unha zona de pomar, unha zona onde tiñan os frutales. Aquí xa se desvirtuou porque, como foron poñendo máis por aquí, pero en principio seguramente todos os frutales estaban aquí. Esta zona de bosque que puse un trozo para aquí por culpa de que ahora veremos que aí se plantaron unhas secuollas, entón alargaron un pouquinho para cá o bosque. ¿No? Bueno, este é o pomar que, unha vez máis, aunque te vuelvas loca, non hai líneas, hai alguna línea, pero están al bies e realmente é mareante intentarlo. Entón, bueno, aí vemos que algunas sí que están así como en luñas, pero tampouco. Vale, lo que hai mayoritariamente son manzanos, pero vamos a ver que tamén hai outras plantas, ahora vamos a veros eso. Aí temos la parte de bambú, realmente unha cousa curiosa, todo ese borde de aí que é bambú. Temos unha sola camelia, unha camelia blanca. Tamén é bastante curioso, porque, bueno, todos estes sitios suelen tener máis de un e de dous, ¿no? E moitas veces nos claustros hai cuatro. Aquí, precisamente, só hai unha planta que está aí a la salida del cementerio. ¿No? Me imagino que les quedaba moi cómodo para coger unhas flores e ponerlas en el invierno. E despois temos, bueno, un solo olivo, que está aí pegadiño a ermita esta pequena, que é moi bonita, e el entorno este. E temos os cítricos, que son enormemente altos. Porque, bueno, están mal podados como moitas máis cousas e teñen aí. Si vemos o catálogo botánico, en la zona del pomar, vemos que as maceiras son 29. Temos aí un seto pequeno de tullas que separaban a parte do cementerio. E despois temos citrus, laurus, el olivo, bueno, prunus, unha mezcla, como sempre, ¿no? O seto este de tuyas. En la parte del bosque es donde se encuentran los ejemplares, digamos, más interesantes a nivel de estructura. Aparte de las cepas de viña que hay en la otra parte, esta parte aquí tengo los árboles más importantes. Entonces, aquí sí que vemos árboles, vamos a ver ahora uno por uno. Mayoritariamente son los castiñeiros, o que más hay. Hay 18, pero hubo muchísimos más, muchísimos. O sea, si veis ahí toda la parte superior que pega a un muro, hai moitas cruces rojas. Bueno, esas cruces vermellas realmente son tocones de castaño. Eu non sei se se cortaron porque estaban enfermos ou máis ben penso que se cortaban porque daban sombra e molestaban a la casa ou por encima del muro. Porque se os fijáis, toda a primeira fila de castiñeiros, toda está cortada. Despois hai moitas cruces que esas sí que poden ser xa por enfermedade. Porque despois vamos a ver lo que veis algunas, se os fijáis bien, as puntas dos castiñeiros, muchos están secas. Entón, hai moita fitóctora. Hai enfermedade da tinta e hai árboles que están enfermos. Pero realmente curioso que toda a primeira franja de castiñeiros está cortada. Eu penso que está cortada porque molestaba e decidieron, estaban moi xuntos e los cortaron. E despois temos moi importante, que agora vamos a hablar del, un laurel, moi curioso, un boj, e as dos nogueiras e unha tulla importante. Lo que tenemos aquí marcado son as secuollas. Aquí tenemos un pouco a dendrometría destas árbores. Entón, o primeiro que chama a atención é o loureiro. Realmente, ese loureiro, penso que cando se fagan os estudios e cando se faga o proxecto, me imagino que de alguna maneira é interesante deixarlo, porque yo un loureiro así tan alto e con ese buen tronco e ese color, e en cuanto se corte un pouco alrededor, va a coger máis rama. Tiene 19 metros, casi 20 metros de alto. É un ejemplar, además, tiene un tronco limpio importante. Como curioso, el buso, 12 metros de alto.
É curioso porque normalmente os musos os podan continuamente. Aquí seguramente cortarían para a rama verde, non? E, sin embargo, aquí, como ten tanto castaño, medrou, e temos un muso de 12 metros de alto. Pois tamén é curioso, non? E depois temos as secuoias, que as secuoias parece ser que se pusieron pois, cando os 500 anos, a la vez que se pusieron unas que hai en Pollo, que teñen fama, que fueron por os 500 anos de descubrimento de América, o sea, que serían de 1992, con lo cual, bueno, pues sabemos máis ou menos a data, e aí tendes un pouco as medidas, tamén están bastante cerca, 23, 23, 26, 29, o sea, e 30 metros, que son as que dan máis a este lateral, que non tienen competencia, evidentemente, ¿no? Entón, esas son as medidas das secuoias que realmente se pusieron ao final do pomar, o sea, quitarían algún frutal para poder poñer as secuoias. Bueno, falamos dos castiñeiros, que al final dijimos que son 19, y alguno tiene 21 metros de altura, o sea, también son ejemplares buenos, hay ejemplares muy buenos. Hay dos cerezos muy importantes también, que están ahí al final, y antes justo de las secuoyas, delante, o sea, que a lo mejor cuando pusieron las secuoyas lo que quitaron fueron cerezos y no manzanos, podía ser. Y después dos ejemplares de nogales, también muy importantes. Bueno, pues con esto que fixemos fue o compendio total de todas as especies que hai con a finalidade solamente de conocer. Eu se decía, le decía a María que cando viña pola mañan para traballar vou con a radio de Radio Nacional decía a que, bueno, decía la locutora, ¿no? que esta é a época das listas. Las listas porque como os mejores libros, o que máis se vendeu, quen foron os mejores actores, os mejores discos, os mejores todo, ¿no? E digo, bueno, pues eu vou facer hoy unha lista, porque realmente el traballo este é unha lista, nin pretendimos facer máis. Todos os comentarios que eu estuve facendo, entre comillas, porque os expertos, que son os historiadores e os arqueólogos, que son os que van a ver de verdade a historia, son os que o teñen que comprobar, ¿no? Eu sencillamente me permití facer o que eu unha interpretación a mellor, porque levo 40 anos neste mundo, máis ou menos por ver aí cousas, ¿no? Bueno, pero realmente isto é o que vale, que a lista das especies que tenemos, en total 336 plantas, todas leñosas, non hemos puesto las herbáceas, non se conta unha a unha. 336 ejemplares, aí veis que no claustro hai 97, en a horta 151, no pomar 46, en o bosque 42, e por cantidad os frutais, totalmente lógico, porque hemos dito que aquí o primeiro era comer, tiñan que alimentarse, entón o primeiro que hai, o que máis hai, son precisamente frutais, e despois temos arbustos, que son, todos os entran, os que son para flor cortada, e despois temos frondosas e coníferas, ¿no? Que é esa zona de bosque, e por suposto a vide que vai aparte, que de todas maneras, non sei, eu fixen moitas reflexiones sobre a viña desta zona que non termino de entender, porque perdían horta e perdían parte de comer. E claro, esos toneis tan enormes, que facían co viño? O sea, non podían vender, o sea, dicen que cando máis hubo 20 monxas, non, aquí, e despois 4 ou 5, que facían con tanto viño? O vendían? Porque, vamos, hai uns toneles de vino que eu non entendo, porque realmente quitaron os campos de patacas e os campos de faves, non? E de berzas para poñer viño. Que con esos toneles eu non digo nada, pero debían de beber viño en vez de agua. Porque, vamos, eso é o que eu veo. O sea, en un terreo como este, que era para autosuficiente, para mantenerse, que haya 163 parras, pero bueno, en fin. Bueno, a veces está máis gráfico, ¿no? Entre os frutais, o máis importante os malus, o sea, os manzanos, os kiwis, que non pintan nada. E despois, pues, un poquinho de cada. Lo que decimos, han espichado todo canto as cousas lle regalaron. Entón, hai de muchas, pues, por exemplo, que sé, pues, membrillo, un. Higuera, unha. Bueno, olea, dos. Pero bueno, de moitas cosas, rubus, una. Que hai moitas cosas que non teñen moita eso. Entre os arbustos, perfectamente, o que máis, rosas, normales. A rosa é a flor da virxen. E despois, las hederas, las hidrangeas, las hortensias. En verano, pois é unha flor fácil de poner de adorno, dura moito tempo, e o que máis hai. Despois, por suposto, os castaños e os nogais. E, por último, as coníferas. Un pouco en ese cuadro se resume un pouco. Eu penso que, bueno, pois a gráfica nos dice un pouquinho que a vida monacal de aquí, non? O que comían, o que usaban para adornar e o que usaban para quentarse e para facer un arreglo ou para cualquier cosa que necesitaran.
Esto nada más que es para acabar un poco por el tema de pues das enfermedades, porque moitas veces cando vamos a facemos este tipo de estudios, o normal é que a xente diga, "Buah, llegaron no sé quién e lo cortaron todo." A veces é certo. A veces é certo, moitas veces, moitas más das que deseábamos, porque ya digo, cun árbol é un valor que non é reproducible. Pero neste caso está feito o estudio e bueno, isto é lo que hai, muchísimo árbol enfermo, podre, muerto, mal cuidado, mal podado. ¿Por qué? Bueno, primero eran poucas, non podían ya cuidarlos. Segundo, pues, bueno, pues se dedicaban a outras cousas. Non vou a decir nin por qué, nin por qué non, nin me importa. Esta é a realidade. Hai ya fungos por todos os troncos, o sea, totalmente ya isto non vai dar nunca fruta. Malas podas, como se ven estos, totalmente desfoso. Mal del plomo, totalmente. E en el caso do aquí, esta é a parte de aquí, das secuoias, e no medio dos castiñeiros se ve claramente aqueles que xa teñen pues, lo que se supone que é Phytophthora cinnamomi. Tampouco, aunque nos traballamos na estación de fitopatoloxía, o sea, realmente nuestro primer traballo nas enfermedades das plantas, neste caso tampouco consideramos, aunque sí que coñemos algunhas mostras, non consideramos importante ahora mismo facer este tema de estudio. ¿No? Si en un momento dado se decide que árboles hai que quedar e se decide quedar algún árbol que está enfermo, pues habrá que hacer el estudio e decir, mira, non lo deixéis porque non se pode. ¿No? Pero realmente aquí o importante era ver esa lista, ver lo que había, e ver o que tenemos en presente. E outra cosa que quería deixar claro é que non se quitou nada, porque alguno que estaba morto, eu dije, vou quitarlo, me xeron, nin tocalo. Así que aí está o que había. Bueno, menos os arqueólogos que habían hecho algún agujero e algo han roto. Pero, en fin, vamos a respetar porque tienen que hacerlo. E por min, deixo a María e moitas gracias. Hacemos ahora un cambio. Bueno, xa, nada. Ahora que tedes na cabeza a visión actual das plantas que hai a día de hoxe, eu vos vou a presentar o que conseguimos saber a partir do estudio dos restos arqueobotánicos, é dicir, dos restos de plantas que apareceron durante as intervencións arqueolóxicas que se fixeron no convento de Santa Clara. Agrupei os restos que apareceron relacionados coas plantas en tres categorías e vamos a seguir esta orden ao largo da charla. En primeiro lugar, vamos a falar dos carbóns. Carmen falou de madeira utilizada como combustible. Ese combustible se queima, se produce en carbóns e eses carbóns hai que desfacerse deles porque son lixo. En moitas ocasións, probablemente, estes carbóns acabaron pues, probablemente na horta ou en determinadas áreas onde se botaba todo tipo de lixo doméstico. Vamos a ter tamén fragmentos de madeira e tecidos. Vai haber algún fragmento de madeira que se conservou de forma excepcional de algún poste, pero que aínda está en estudio porque os resultados que vos vou a presentar son moi preliminares. E despois hai tamén madeira nos cadaleitos. Moitas das evidencias que vades a ver relacionadas coas plantas están relacionadas co mundo funerario, coas tumbas. En parte cos ataúdes e en parte con outro tipo de elementos como tecidos, que, bueno, sudarios e outros elementos de textiles que iban dentro das caixas das difuntas. Entón, vamos a comenzar polos carbóns. Este é simplemente un esquema para que vexades, para que entendades o que vos vou a comentar despois. Estes carbóns, que son os que estudiamos nós, veñen de unha serie de procesos que se van sumando, que son o primeiro é o abastecemento da leña. Elas aquí probablemente tiñan leña, por exemplo, de carballo, que podían utilizar, pero probablemente tamén se abastecerán desde fora, porque isto é un edificio que ten unhas necesidades de combustible moi elevadas para cociñar, para calefacción e demais. Entón, probablemente están chegando plantas de fora, ou sea, leña de fora, que las utilizarán para queimar. Tamén haberá outra parte da leña que elas reciclen da poda, porque xa vos dixo que tiñan... bueno, existen actualmente moitas froiteiras, entón as froiteiras normalmente se podan, tamén os castiñeiros, tamén os buxos, existen toda unha serie de árbores que las van a podar, eso vai a producir unha cantidade de leña que probablemente sea utilizada tamén como combustible.
Esto se queima e despois, como vos decía, eso produce pues un residuo que é depositado, en este caso, o que vos vou a presentar, provén da zona da horta. Isto é un pouco un resumen do traballo que eu estou facendo agora. Xa vos adianto que son os resultados preliminares porque, polo momento, aínda só procesamos unha parte das mostras. Durante a excavación arqueolóxica se recolleron terra, sedimento de diferentes estructuras. Entonces esa terra se criba e de aí se recuperan, bueno, pues este lixo que estamos falando, eses carbóns, pero tamén aparece cerámica, vidro, oso. Os carbóns os separamos e un por un vamos identificándoos no microscopio e a imaxe que vemos é por esta que temos aquí no medio, esa é unha imaxe dun pequeno fragmento de carbón de oliveira que recuperamos no convento. Despois, se queredes, teño aí unhos exemplos das mostras para que as vexades. As mostras de carbón que temos analizadas hasta o momento proceden todas da zona da horta. Desas estruturas que están marcadas en vermello, que son fosas excavadas no chan, en moitos casos probablemente se corresponden con fosas de plantación de árbores ou de viñas. Isto que vedes aquí son os nomes científicos das plantas que eu identifiquei. Que traducido quere decir que identifiquei toxo ou xesta, que non podo diferencialo a partir da anatomía da madeira, carballo, uz e vide, en ese caso. En este temos outra vez carballo, toxo e xesta, prunus, que serían as cerdeiras, as ameixeiras, todo este tipo de árbores, castiñeiro e salgueiro. En esta outra, toxo e xesta e carballo, e en esta última, toxo e xesta, carballo, oliveira, rosáceas maloideas, que aquí estarían, dentro deste grupo, estarían todas as maciñeiras, as pereiras, etc., e xenebreiro, que esta sí que creo que é a única planta que non se documenta a día de hoxe aquí. O xenebreiro é unha conífera que produce unha madeira dura e moi olorosa, e que produce unha semente tamén que está envolta con... ten un envoltorio carnoso, e o que se utiliza para producir a xenebra. O sea, se podría... bueno, non sei, poderían estarlo utilizando para a madeira ou para aproveitar e facer algún tipo de licor. Xa que tiñan tanto viño, non digo nada tampouco. Bueno, este é o resumen de todas eses carbóns que identificamos aí, resumido. E vamos a ir un pouco rápido. Na zona do claustro... non só teño os carbóns do claustro, tamén escollimos o sedimento das tumbas, porque na terra esa que se remove para enterrar as mortas, tamén vai, ao final tamén hai lixo. E entón, en ese lixo tamén había algún carbón. Solo temos analizada esta tumba, pero son dous depósitos desta tumba. Nos apareceron tamén outra vez carballo e toxo e xesta. O toxo e a xesta probablemente están chegando de fora, porque non é moi probable que las tiveran aquí un matorral como para abastecerse, e sería probablemente o combustible máis habitual tamén consumido na cidade, e tendo en conta que isto estaba situado extramuros e nos arredores habería disponibilidade deste tipo de material, pois sería o que utilizarían. Esta combinación de materiales combustibles combinando carballo e toxo e xesta xa se documentou tamén no convento de San Domingos. Cando se excavou o convento de San Domingos, no momento de construir o parking en Plaza de España, procesamos o sedimento que había no interior de todas esas tumbas. E, bueno, aquí tedes os resultados de identificación, pero está marcado simplemente para que vexades que ali tamén o carballo, o toxo e a xestra eran os combustibles principais que se utilizaban. En resumen, predominan estes dous, pero despois tamén teñen moita importancia esa madeira que elas reciclan da poda das froiteiras, arbustos e matas que indican unha certa degradación do entorno, non aquí dentro, sino probablemente no exterior, como sería a uz, e especies relacionadas con humedais ou cursos de auga, como ese bimbieiro, que ese Salix populus, que aparece, bueno, que aínda hoxe existe un bimbieiro aí que probablemente o están utilizando, pois eso, para atar as viñas ou para facer algún tipo de cesto si necesitaban en algún momento, etc. Con respecto a madeira,
Temos, xa vos decía, obxetos e estructuras. Hoxe vos vou a falar solo de obxetos. Este é un resumen do ciclo que seguimos coas madeiras. Este é unha madeira dun dos ataúdes que ten unha cenefa pegada tamén. Seleccionamos unhas mostras moi pequeniñas de tecido e as identificamos no microscopio electrónico de barrido. Isto nos permite ter unha imaxe de moita calidade e ademais ter a composición química do elemento que estamos analizando. En este caso, as mostras de madeira proceden da zona do claustro, de unha das tumbas, están preservadas por mineralización. Está, non sei se o vedes aquí, que é unha terra un pouquiño máis clara. Esa sería o depósito do que proceden. E en este caso, a madeira está preservada por mineralización. Quedou pegada aos cravos. Os cravos se corroen, se oxidan e van envolvendo a madeira que queda ao lado. Isto químicamente é metálico, pero se vedes preserva aínda a estructura da madeira. Entón, podemos identificala, en este caso, como madeira de castiñeiro. E o resto da información dos ataúdes ven desta zona de aquí, que serían as tumbas máis recentes. Este é unha visual para que teñades a primeira mostra que vamos a ver. Sería desta tumba de aquí. Vedes que en esta zona se conservan moi ben as madeiras. En estes dous casos se conservan moi ben os ataúdes e incluso esta que se intúe aí, que non está excavada completa, é a seguinte da que vamos a falar. Ben, unha vez máis, temos os cravos e a corrosión fixo que se puidera preservar a madeira, outra vez máis os ataúdes feitos de castiñeiro. E en esta tumba de aquí, que non está excavada completa, é onde apareceu a madeira de ataúde mellor conservada. En este caso non é por mineralización, sino que se conservou por humidade. Esa debe de ser unha zona que ten unha humidade constante e humidade, falta de oxígeno, fai que os elementos orgánicos se conserven bastante ben. É madeira de piñeiro, probablemente piñeiro bravo, e probablemente, bueno, non sei se o terían aquí, pero probablemente veu de fora. Esta é unha imaxe, unha visión de Pontevedra, porque vos quero falar agora para contextualizar esta información que temos deste uso da madeira de castiñeiro nos ataúdes. Nos vamos a ir a Rúa Arzobispo Malvar, ao lado da Ponte do Burgo. Aquí tamén se deu unha conservación excepcional da madeira. Durante a excavación dun dos solares apareceu isto que vedes aquí, que son vigas, táboas, que estaban tapadas por grandes pedras. Isto era algo que se facía habitualmente na Idade Media. Como había moita escasez de madeira, se reciclaba moito a madeira. E entón, pois facían a cubillos incluso no leito do río, poñían aí a madeira, e por enriba poñían pedras grandes que pesaban moito para evitar que a forza do río levara, e tiñan aí un almacén de madeira dentro do río. Aquí tedes algún exemplo. Aí se documentaron un montón de tabuas de castiñeiro. Vedes aí que o castiñeiro, que sería esta primeira, en esta primeira barra, a que ten o color amarelo, sería o predominante nas táboas e tamén nas portas e unha peza labrada que apareceu. Incluso tamén de castiñeiro é, por exemplo, esta peza traballada que tamén está feita desta madeira. Era a madeira por excelencia para a carpintería e para facer obxetos en ese momento. Tamén no convento de San Domingos se puderon analizar 5 tumbas a partir de 2 cravos que conservaban a madeira mineralizada e tamén en eses casos os ataúdes estaban feitos de castiñeiro. Polo tanto, a madeira de castiñeiro foi a utilizada na elaboración dos ataúdes entre o 14 e o 19, coincidindo cos datos que tiñamos xa previamente de San Domingos. E o que é excepcional aquí é ese uso da madeira de piñeiro que se documentou nun ataúde que estaba tamén forrado de tela, e esa tela a vamos a ver agora. Vamos a acabar coas fibras vegetais, cos tecidos, en todos os casos relacionados cos contextos funerarios. Bueno, isto que vedes aquí é un fragmento dun sudario que apareceu nunha das tumbas.
pois seguimos este mesmo proceso. Collemos un pedaciño, metémolo no microscopio electrónico e iso nos permite unha imaxe de moita calidade e moitos aumentos e tamén saber a composición química da mostra. A composición química da mostra nos tecidos é moi importante porque nos vai a dar unha orientación pois, de se conserva materia orgánica ou non, que neste caso, xa vos adianto, que casi non conserva materia orgánica, e tamén sobre os tintes que se puderon utilizar. Bueno, aquí vedes este un detalle do fragmento do sudario, este un pouco... Este tecido se conservou como unha especie de molde que se creou arredor da tela coa propia grasa do corpo, porque isto estaba pegado á cabeza, se conservou ao lado da cabeza e, bueno, non sei, se deron unhas condicións que de forma excepcional permitiron que este tecido se conservara. É un tecido simple, un tafetán, que probablemente estaba feito a partir de liño, porque sí que sabemos que é unha fibra vegetal e o liño era o máis común para facer este tipo de telas. Bueno, aquí tedes un detalle na lupa de como sería o tecido. Vedes que hai bastante separación entre os fíos, que non é unha tela moi tupida, e aquí tedes un detalle da tumba na que apareceu a tela. Aquí hai unha vista no microscopio electrónico. Se chega a apreciar un pouco a torsión dos fíos, se o vedes, en todos os casos, e, bueno, e despois hai restos de putrefacción e demais mesturados polo medio. Fixemos análisis química e prácticamente non queda nada de materia orgánica, porque sería interesante, por exemplo, poder datalo. Hai outras tumbas nas que non temos estas evidencias directas dos sudarios, pero sí que aparecen na zona da cabeza alfinetes, que indicarían que en esas tumbas tamén había sudario. E despois, se recordades aquel ataúde feito de madeira de piñeiro, que vos dixen que estaba forrado dunha tela, vale, pois estaba forrado dunha tela, bueno, que ten agora un aspecto marrón, que se intúe por aquí, da que falaremos despois, pero levaba por todo o borde unha especie de cenefa deste tecido, que é un tecido de algodón, e iso que vedes así máis oscuro é fío metálico de cobre. Este tecido é moi interesante. Bueno, aquí o vedes no microscopio electrónico. No microscopio electrónico todos os elementos metálicos salen de cor branca e os orgánicos salen máis oscuros, vale? Por iso vedes as diferencias de cor. Se ven perfectamente as características da fibra aquí e sabemos que é algodón porque o algodón fai unha torsión máis ou menos regular, que se ve perfectamente nas fibras que analizamos. Fixemos tamén análise química, e en este caso é moi interesante porque nos vai a dar información sobre os elementos que se utilizaron para facer o tinguido da tela. Ainda temos que traballar cos datos, porque, bueno, está degradado e demais, pero sí que vamos a ter información sobre cal foi o proceso de tinguido, cal foi o mordente que se utilizou e cal foi o tinte utilizado tamén. Antes de seguir, é moi interesante este elemento de tela de algodón porque a tela de algodón está moi relacionada coa Revolución Industrial e había moi poucas, en Galicia había moi pouca industria do algodón. Pero Pontevedra, entre finais do 18 e inicios do 19, foi pioneira coa fábrica dos irmáns Lee, que estaba onde está agora o arquivo da Diputación Provincial, e producían ali tecidos de algodón que tiñan a venta. Non sería descartable que esta cenefa incluso viñera dali. E despois, ese tecido que vos decía que iba por debaixo da cenefa, sería esta sarga, que probablemente de liño, porque esta sí que está moi degradada, vedes que o patrón é diferente. As sargas fan como un debuxo, así como en diagonal, decoran simplemente coa trama. Aquí vedes o detalle no microscopio electrónico, e se vos fixades aquí, vedes que a fibra está xa moi degradada, ten
estos boquetes aquí, que esto, que bueno, a pudrición está tan avanzada que a estrutura da fibra se perdeu prácticamente. En este caso tamén fixemos as análisis químicas e vamos a ter información sobre os tintes que se utilizaron. Bueno, os tintes son moi importantes porque nos dan información sobre o proceso de producción, pero tamén sobre os colores orixinais. Porque estes que vemos, bueno, non teñen por que ter sido exactamente desta maneira no pasado. Bueno, e como resumen, os tecidos que identificamos hasta o momento estaban feitos de fibras vegetais, dous probablemente de liño e un de algodón. E vemos tamén diferentes tipos de tecidos, o tafetán, o tuil ou sarga e a cenefa que ten fío metálico. E, bueno, este é un resumen das plantas principais que documentamos, en moitos casos coincidentes coas que existen actualmente. Na parte da horta, as froiteiras, todo o que son as cerdeiras, as ameixeiras e demais, as maciñeiras, as vides, a oliveira. O que se nos vai un pouco que é máis excepcional sería ese xenebreiro, que, bueno, habería que ver... bueno, intentar saber exactamente si se repite y se ve en outros contextos qué función, con qué función o estaban cultivando. Esos arbustos, toxo, xesta, uz, que estaba chegando probablemente de fora, dos arredores da cidade, e que las queimaban nas cociñas e nas chimeneas para quentarse. E despois nas árbores, pois o carballo, que probablemente se queimaba con eses arbustos, e o bimbio, que probablemente estaba relacionado co traballo da vid ou tamén con a elaboración de cestos para o traballo cotía. E, bueno, hasta aquí. Si tedes calquera pregunta, estaremos encantadas de respondela. E si tedes curiosidade por ver como son as mostras que se analicen, trouxen aquí unhas cuantas para que as poidades ver. Pregunta. Nada. Ese tecido con fíos de cobre, penso que non fai falsa, creo que teño voz e só. Ese tecido de cobre con fíos de cobre é un pouco estrano, non? A que se... Era tecido, no, en ámbitos eclesiásticos era moi comuns, porque eran os brocados, ese tipo de tecidos son tecidos mixtos, nos que poden ser como este tipo, no que o tecido e a lámina metálica se entretece como se fora calquera fibra vegetal, ou hai outros de outro tipo nos que a fibra vegetal leva enrollada unha lámina de ouro, de prata, en ámbitos eclesiásticos era moi común. E iso, o sea, é un tecido que se ponía... Pero claro, son tecidos, o sea, común, pero é un tecido... Para os ataúdes ou é un tecido de roupa dos... É que sabemos moi pouco dos ataúdes. De feito, falei aquí dos de San Domingos, pero están moi pouco estudiadas as madeiras dos ataúdes. Bueno, en xeral, estes estudios se aplican pouco en contextos históricos, porque como en contextos históricos temos a documentación, pois moitas veces se tira do que sabemos dos textos e non se vai a estudiar a evidencia directa. Pero, bueno, pois estudiar a evidencia directa a veces leva a que de repente pois salgan cousas que non se contaba ou que non se sabía ou que non quedan documentadas nos textos. Pero, bueno, que este tipo de telas, e son bastante antiguas, o sea, se producen desde bastante antigo e son, bueno, telas suntuosas e solo para determinadas capas da sociedade, claro. Por eso, o quen estivera enterrada monxa, abadesa, que estivera enterrada en esa tumba, sería... Bueno, importante. Sí. Porque hai que ter en conta que nos outros casos pues, probablemente irían, en algún caso, solo co sudario, directamente na terra, ou senón nas caixas de castiñeiro. Gracias.
acabamos entonces. Sí, no, simplemente comentar que me pareceu fascinante a xestión que as monxas facían, non? Do pomar, da horta, porque claro, estamos nun recinto no que se disciplina absolutamente todo, non? Os xestos, o tempo, o control dos espazos, evidentemente un convento de clausura. Entón, semella polo que dís que a xestión da horta é un espazo de liberdade, de autoxestión, de decisións individuais das propias monxas, é dicir, definirlo como un espazo caótico, a mí parece fascinante porque está en contraposición a todo o que se vive dentro, ¿no? Das paredes, digo, quero dicir. Desde logo, o que se ve, a mí non sei a xente que se ha visto e ti conoces tamén afuera, é caótico, o sea, non ves nada de estrutura. A mí tamén me echaba moitísimo a atención, porque xa digo, conozco outros claustros, e normalmente, pues, cualquiera que ves, pues, la regularidad, o 4 cupresus, o 4, pues aquí en Galicia, 4 camelias, as plantas, as hortensias están en setiños fortes, o boj, o buso está tamén formando, e aquí non hai, o sea, aquí o único que está, máis ou menos en línea, son as vides, e nin eso, porque en moitos postes, hai 3 postes que non hai ninguna, en un poste 2, e 3. Entón, dices, pero, por qué? Porque estaba unha enferma, pensaban que cambiar, o sea, que son cousas que dices, pero, o sea, nin as vides que, o que se ve, que está en fila, e nin eso. E, non sei, por exemplo, chama moito a atención, porque queras que non, pues, as pomeiras, as mazáns e todo, non teñen tantísimo tempo. E botar unha corda parece que non é tan doado. Pues, non sei, é doado, non é... E, sin embargo, bueno, me volví loca unha mañán intentando marcar as liñas do que yo estaba empeñada e que non fun capaz, están en diagonal, te tienes que poñer casi nas tumbas das monxas, e en das tumbas es cando ves as filas así, pero está retorcido, o sea, a palabra é retorcido. En general, todo, o sea, están espichadas as plantas, sin ninguna lógica. A mí me parece que un pouco, pues, que ten que ver con lo que decimos dos texidos, e todo. Que pasa? Eran familias, e me imagino que una, pues, viña, pues, que decías ti onte, pues, polo torno, viña unha familia e le daba unha planta. Entón, pues, decía, bueno, onde a poña? Pues, só se fa un aburato, e poña. Pero non había unha mente que dijera, bueno, pero penso que aquí, arquitectura é igual, porque cantos suelos hai en ese sitio onde hai unha porta, outra, unha ventana, outra. E vas, é que o claustro, eu penso que é o máis caótico que conozco, de verdade, eh? Hai alturas diferentes, escaleras mal feitas. Es que, entendes, además eu son bastante regular, ¿no? Bueno, penso que se ve, ¿no? Que soy como moi, quiero tener as cousas moi claras, intento, aí me he vuelto loca, digo, mira, que vengan os historiadores e cando decidan, se entrarei. Porque é certo, son os que tenden aí a man os estudios, non penso, e me da igual que sexa as madeiras que todo o demais, ¿no? Realmente penso que eso que tú contabas é pechado, era o misterio que está dentro das paredes que contabas ti onte, non? O misterio que ten aí, pero realmente o misterio no caso aquí tanto da arquitectura, polo que eu vexo, non polo que coñezo, polo que sé, e polo que son os campos, que además, já digo, vas por aí, a estrutura se mantiene, porque en Sotomayor temos a mesma estrutura, en calquer pazo, me da igual, vete a Oca ou vete a calquer outro pazo, está esa estrutura, non? Pero despois, dentro de cada unha das seccións, xa se perdeu todo. Monxas viñan do mundo rural, é dicir, tiñan unha cultura labrega, saberían xestionar, non? Seguindo normas máis ou menos tradicionais este tipo de recursos, non? Entón, eso tamén é interesante, non? De feito, eu remarquei a parte xa da sementeira donde se supone que se facía, eu penso que nos últimos anos foi cando decidieron, bueno, nos últimos anos, a mellor 100 anos, non? Ou 80 anos, decidieron poñer a horta aí no claustro, porque non tiña sentido, estaba moi protexida, polo inverno, a salida directa das cociñas, era fácil coller, non salir aí atrás, non era máis fácil, eu penso que máis doado salir aquí que ali, e tiñan a auga cerca, tiñan a porta cerca, tiñan aí, ponían, además, a salida da cociña de aí abaixo estaba xa posto aí, me penso que pondrían as sementes, e daquela as sementes era máis, pensade que era como moito fava, berzas, distintos tipos de berzas, nin repolos, o sea, berza aberta, fava, a mellor algún pemento podía haber, desde logo nin tomate, nin moitas máis cousas, cabazas, algunhas, sí, e poucas máis cousas, o sea, que as cabazas haría semente, había que poner as semillas, por eso pusieron aí tan cerca, o sea, non na horta, que sería lo normal, hacer ali unhas zonas de semilleiros largas para poner, o sea, non hai moita lógica, non, é difícil. Pensas que é máis importante
houbera plantacións de liño. Sí, hablamos de... Ah, de liño comentámolo. De liño, claro, porque ao ser dun medio rural... Vamos a ver, o río está aí o cerca, non? Evidentemente, a mellor non aquí máis arriba, no Lérez. Eu, de verdad, é un tema que a mí me interesa, que non... Ela traballa máis, pero a mí me gustan os... De feito, pois teño telas antiguas, que me gusta moito mercalas por aí, non? Pero posiblemente, non sei, a lo mejor aquí alguien sabe se no Lérez había liño ou non había liño plantado, non? Supoño que sí que habería, mellor, non? Ademais, elas pois utilizarían o parafío porque era fácil. Home, é que os cabía. Sí, claro. Claro, o que pasa é que o ter solo tecido, temos solo o producto final. Entón, claro, é máis complicado. Mentras non teñamos, se ao longo dos análises que facemos aparecen outro tipo de restos relacionados co liño, a semente ou... Aí sí que nos daría para, por exemplo, saber se aquí en algún momento houbo. Ou se procesou tamén a planta. De feito, estábamos a falar de que empezar a traballar, que decía Rafa antes, empezar a colaborar máis porque nos traballamos en fitopatoloxía. Ela, moito das cousas que encontra, teñen, pois, hai esporas, hai restos, pois, a mellor, incluso de algún fungo, de algún resto, a mellor, dun insecto, non? Entón, pouco que empezarnos a intentar identificar, eu sempre recordo, sabe, a xente, pois, cando aparecen estas ánforas de Egipto, non? Que aínda sementes poden brotar, non? Pois, a mellor, empieza a aparecer algo e podemos encontrar algo máis. Aquí, como en todos os sitios que eu traballo, na parte vegetal, na parte verde, o que sempre faltan son os escritos. Encima, aquí, levaron todo, porque a min... que Santa Clara se leven para allí a historial das monxas, a historial da capela, dos días de distintas ceremonias, pero me imagino que tenga que haber un libro, non sei, onde ponían, hoxe sembramos as patacas, veu non sei quen, nos truxo 3 kilos ou 3 sacos de tal, ese documento era o que nos venía fenomenal, e onde están? É unha pena, porque estou seguro que ese libro ten que existir, para que o queren. Nos venía, por exemplo, imaginaros que viniera por aquí. Se vinieron tres pezas de liño de Lérez. Pero non temos esos libros, non temos as historias. É unha pena. Gracias. É unha pena. Non sei por que será. E a leña tamén. A leña, que estábamos a falar hoxe, non? Que se a leña, lóxicamente, pois aquí o que había ao redor, estábamos fora de muros, porque fijaros esa foto que era de mediados do siglo pasado, xa non había nada ao redor daqui, xa non había nada. Entón, o que había sería cesta e toxo e cousas que era o que cortaban. E dicíamos, oi, pois posiblemente o máis fino o botaran para a cama do gando e o que eran os troncos máis gordos, pois das cestas e tal, usarían para quemar, non? Para facer lume. Entón, dai son despois os carbóns, porque realmente o que venía... Eso tiña que vir da fora, porque o que tiñan aquí de madeira non les daba para todo o ano, era imposible... De todo é pequeno terreo, non? Tiña que venir de fora. Bueno. De todas maneras, se alguén está interesado en alguna destas cousas, estamos disponibles. Se non quere facer a pregunta en público... Efectivamente. Se algún día se le ocurre algo a alguén que nos esclarezca, que nos axude a seguir adiante, pois perfecto. Moitísimas gracias. Gracias. Pois gracias. Gracias.